Cando un ollo ve, o que está facendo é recibir unha onda. Cando chega unha onda, ten uns pigmentos na retina que se activan e pasan esa información ao cerebro. E o cerebro, dependendo da longitude de onda, inventas unha cor. As cores son sensacións que non existen fora do cerebro. Se chega unha onda de 400 nanómetros, o pigmento correspondente actívase, pasa información ao cerebro e o cerebro invéntase o violeta. Se de 450, o cerebro invéntase o azul. 500, verde. 600, amarelo. E que pasa coas longitudes de onda que están fora dese intervalo? Entón, cando falamos de ondas ultravioleta, que son as de menos de 400, e que non podemos ver, e infravermello, que son as de máis de 700. Non existen estas ondas? Claro que existen. O que pasa é que cando chegan a ollo, os pigmentos non as entenden. Imos facer un experimento. Tedes aí unha pantalla con 3 cores. Imos pasar obxectos por diante de cada cor e ides ver como ese obxecto cambia de cor diante de cada un deles. O que tedes que facer é dicirme que cor vedes vos. Así que cor ten? Unha mestura de amarelo e azul. Azulado, verdade? Así? Pois se ve como verde. E agora? Se ve laranxa. Claro, pero en que quedamos? Unha cosa que non entendo. O balón non era amarelo. Entón, por que o vedes de cores distintas? Porque se reflexa no balón o cor amarelo e traspasa. Mais ou menos. Imos ver máis obxectos. Que cor é esa? Se ve azulado. E agora? Se ve verde. E agora? Vermello. Isto é un libro vermello. Aquí e en China. Sí ou non? Sí. É un libro vermello porque estálle dando luz branca. Cando lle dá luz branca, parte desa luz absorbe e parte rebota. Esta luz que rebota é unha luz de 700 nanómetros e cando chega a ollo, o pigmento dos 700 nanómetros pasa a información ao cerebro e o cerebro invéntase a cor vermella. Se a luz que chega a este libro é luz de outra cor, a luz que rebota do libro e chega ao ollo ten outra longitude de onda, entón o cerebro o que fai é o que fai sempre, que interpretar esa longitude de onda. Se non é de 700 nanómetros, non ides ver vermello. Se resulta que a luz que rebota é de 600, ides ver amarelo. E como se é de 500, ides ver verde. Por eso as cousas, ás veces, poden ser distintas dependendo de como as ve o cerebro.